Opa, xentiña da boa! Forno, pero de postre, Oxe, cuidado. Hoxe vamos a facer un flan de queixo con leite ecolóxica, Xa probei esa leite, sí. E vamos a mandar a Rafiña a por outra. Vos parece? A por un litriño que me fai falta. Aí está. Imos. Con leite ecolóxica e imos a facer tamén unha crema de marmelo. Queixo, marmelo, faltan as noces. Botalle de verdade, unha vez que teñades o flan feito, colledes unhas noces, picades pouquiño, e enriba polo flan, e quedan caralludas. Ben, para facer a crema de marmelo, un pouquiño de brandy, e aquí temos un anaquiño de manteiga. Imos facer o caramelo. Caramelo, auga, un chisquiño de auga e azúcar, sin máis. Teño aquí uns amorodos, e teño unhas frambuesas, e máis uns arandos, pero iso despois para decorar, para poñer as cositas. Bueno, para decorar nada, porque poñemos aí, ao final, hai pejas, porque, a ver, como poñas 3, e se xan 4, a minto como un amorodo menos. Entón, para decorar nada. Eso forma parte do prato. E aquí temos para facer o fran. Nata, ovos, queixo, azúcar e faltanos o leite ecolóxico. En que vaca muxirá hoxe? En que vaca muxirá hoxe o Rafa Durán para sacar ese leite ecolóxico? Habrá que preguntarlle a él. Porque ademais, tanto ahora mismo que en vacas, a veces vacilo e dixo ai, pois non sei, estará buscando ruibarvos nunha batea de mexillóns. Pero agora non, aquí a vaquiña, cuidado, porque podemos atopar vacas desde a costa hasta os Ancares, pasando polo Caurel e subindo por Ribadeo e baixando pola Garda. Así que, a ver onde consigue este gran home a nosa demandada leite ecolóxica. Rafa Durán, amigo, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo. Opa, xentiña da boa. Opa, Aquí o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E se queres leite ecolóxico, voute levar o mellor leite ecolóxico de Galicia. Non o dubido. Que outra cosa non temos, pero leite de vacas, por suposto. Ademais, vacas felices. Por certo, sabes que fai unha vaca na República Dominicana? Leite merengado. E epa, suavemente. Suave, bésame, bésame, suave, bésame otra vez. Suave, yo quiero sentir tus labios, suave, besándome otra vez. Suave, besa, besa, bésame un poquito. Suave, besa, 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 bésame otro ratito. Pequeña, échate pa' acá. Pois estou aquí con Luis, responsable deste espazo tan maravilloso, desta granxa que se chama Arqueixal, en Palas de Reis. Como estamos, Luis? Hola, bons días, moi ben. Graciñas por recibirnos. Grazas a vos. Pregunta, que me gusta a min facer. Ti tes vacas? Sí, claro. Cantas? 35 vacas. E que tipo de vaca é? Pois é unha vaca de raza parda, moi rústica, que se adapta moi ben ao noso lugar, porque pace moi ben, é máis lonxeva que a frisona, e ademais dá un leite de maior calidade. Ajá. E por que é tan bo o leite que facedes aquí? Bueno, o leite que facemos aquí, primeiro porque as protagonistas son felices, non? As vacas pacen nestas pradeiras, saen todos os días ao pasto, entón, como sabemos, somos o que comemos, entón o leite tamén é parte do que comen as vacas, quer decir que se tomen unha flora variada e esa riqueza que hai na paisaxe, pois os animais producen un leite que ten unha calidade organoléptica diferente e máis variada tamén. É que somos o que comemos, non? E as vacas tamén. Sempre. E o que producen é parte do que comen. De feito, pois sabemos moito que si hai certos alimentos que despois teñen unha influencia no sabor do leite, por exemplo, non? Do que comen as vacas. Co cual, pois eso é que quere decir que os sabores das plantas pasan ao leite e se é ricas a variedade que comen da alimentación, pois vai ser rico o leite, non? E que diferencia ten o leite ecolóxico pois se o comparamos co habitual que atopamos no supermercado? Bueno, é unha diferencia bastante grande, non? Porque, primeiro, porque o leite ecolóxico sempre é de vacas que saen a pacer.
Cousa que o leite normal que atopamos no supermercado, pois máis do 90% de vacas que non saben a pacer, que están estabuladas, co cual pois xa non acceden ao pasto libremente. Eso por un lado. E por outro, pois que na produción ecolóxica pois é unha produción que non leva nin abonos químicos, nin non se utiliza ningún tipo de pesticidas, nin herbicidas, sino que todo é de forma natural, co cual, pois bueno, non hai alteracións nas plantas e os animales alimentanse todo con produto natural, ecolóxico, claro. E cantos anos levas ti facendo isto? Pois xa levo uns cuantos. Foi a primeira granxa de produción de leite en Galicia que se pasou a ecolóxico. Foi no ano 2000, 20 anos. 20 anos facendo isto, sí. Neste espacio, como decía, tan fantástico, que lle imos invitar a todo o mundo a que se acerque aquí. Bueno, é unha cara xa coñecida para moitos nas televisións, e o produto sabemos que é bo, por iso estamos aquí. Xoanqui, váleche ou non? Vale perfectamente. Home, claro, porque sempre vimos onde está o mellor. Moitísimas grazas, Luís, e a ver se a receita está á altura. Moitas grazas, espero que sí, que a receita este á altura, porque non sei se o cociñeiro podrá facer cousas mellor, pero o leite, desde logo, non vai a fallar. Non. Hasta logo, Xoanqui. Seguro, graciñas. Como leite inmellorable, Como podemos tomar a mellor leite así? Coller un vasiño, taca, e va dentro. Non hai mellor forma de disfrutar do leite. Da leite non hai outra, indiscutible. Nosotros imos traballar un pouquiño con ela. E con esta leite, xa vos digo, imos facer este flan. Comenzamos a traballar, xa. Veña, vinde comigo. Imos arrimando as cousiñas. Un grupo, para aquí. Outro grupo, para aquí. Ben, aquí imos a facer 9, 8, 7, 9, 8, 7. Os dous, os 7. Manteiga, unha pouquiña para aquí. E manteiga para dentro. Detrás da manteiga, que ven o marmelo. Pero antes, que xa teño aquí o 7, botamos o azucre, vale? E para axudarlle o azucre, botamos un chisquiño de auga para facer o caramelo. Sempre axuda un chisquiño, Non son 2 chisquiños nin 3, un chisquiño só. E canto un chisquiño, un pouquiño de nada. Se fose preciso, non diría un chisquiño, diría 3 mililitros. Vai todo. Así é a mellor forma, porque así é o xeito de aprender a cociñar. O que estou facendo agora, que despois non vou a tocar máis isto, é repartir un pouco esa auga. Non, para que? Pues, para que todo leve unha forma moito máis uniforme. Xa está. Listo. Xa teño repartidiña toda vez. Aí vai. Manteiga, xa vedes, non? Xa está prácticamente derretida. Vou baixar un pouco para traballar cómodamente, para non estar preocupados. O deixo a 3, vaise derretindo, e agora volvo para aquí. Para desfacer o marmelo, o cortamos en anaquiños pequeniños, en cadradiños, así. Entón é moito máis doado que botar a placa inteira, tanto para remexer como para apurar un pouquiño a receita. Sentido común. Sentido común. O menos común dos sentidos, din algúns. Ben. É finito. Oh yeah. Ca mesma culler para dentro. Isto a pía. E agora o brandy ou coñá. O que teñamos. Pero cuidado, que incluso aquí temos un licor galego, un licor que non sexa moi doce. Pero, por exemplo, hai caña de ervas por aí que lle metemos en medio brandy e vai quedar fenomenal con marmelo. Pero fenomenal. Vale, aquí baixamos 7, o 6, o 5. Deixamos aí a modiño. E aquí teño unhas varillas, que as varillas funcionan mellor. Aquí están, estas pequeniñas. E seguimos traballando. Aquí vamos a formar o que é unha cremiña. Con esta crema é moi polivalente, non solamente agora poñemos, porque pintamos abaixo, poñemos por ración, imos facer o flan de queixo, imos facelo aquí, non?
Que pasa? Unha vez que o teñamos, cortamos, e cortamos por racións. Entón, cada unha delas, cada ración, vai a levar a súa crema de marmelo. É un toque diferente. Hai outros que botan nata, outros que botan o que se vos ocurra. Ahora, isto é un xeito. Non vos vou enseñar a montar unha nata, non? Que iso fixemos moitas veces. Isto, por exemplo, aprendemos para facelo e non temos por que casalo esta receita co flan. Podemos casalas con outras receitas. É unha cremiña de marmelo. Cunha torta. Poñemos unha torta despois ao final e tal, e poñemos así unhas culleradas de cremiña de marmelo por arriba, unha torta de amorodos, por exemplo, se me ocurre, unha torta de plátanos, tamén. Vale. Témolo. Bueno, vedes o azucre, verdad? Eso aí, vai ben, vai pouquiño a pouco, aí xa non metemos nada máis. Cando teña unha cor xa marronciña, xa importante e tal, apagamos o lume. Témolo feito, listo, sin máis. Ben, casi, non me quero mover de aquí, non me quero mover de aquí. Pouquiño a pouco, vou subir un pouco máis, 3, 4, 5, 6, 7. Isto siga así, ao 5, vale? Aquí temos ao 7. Bueno, vedes, non? Rematando. Ainda non ten a pinta ese que desexamos, non, ainda falta un pouquiño. Falta un pouquiño. Vamos. Agora sí, Témolo, verdad? Que pensades? Mirade pa aí. Vale, veña. Non podo deixalo. Faltan eses segundos. Apúrome porque me queda chollo atrás, e por eso ando apurado. Ben, veña. Imos. Leite, ovos e azucre. Collemos o azucre. Vou facer ao revés, porque sei que aquí teño unha cámara aquí arriba, e así vedes mellor. Para o lixo, un cunco. Vale, me diste perfectamente, vale. Vamos, un ovo. Botamos o azucre xa, e así xa quitamos este cacharro daqui do medio. É o primeiro que imos a mesturar. E aquí no canto, vai. 1, 2, 3. As campanadas, cando cheguemos a 12 xa veredes. 6 oviños. Adentro. Moi ben. Fora. Arreando. Vou a pía, que teño as maus entre o azucre e os ovos. Vou facer aí un rebozado. E non vai facer fingers. Vale, quieto. Aquí apagamos. Que xa non ten máis. Non pasa nada, o deixamos aquí. E fora. Cambiou o conto, Quedou bonita, Bueno, pues cando probedes, bueno, bonita e sabrosa. É sabrosona. De verdad. Vale, o caramelo vaise facendo aí. Collemos outras varillas que teño por aquí. E mesturamos os ovos co azucre. Ben. Ben. O traballo sempre limpo, é moi importante, moi, en todos os traballos, pero en cociña xa se sobresale, xa forma parte da cociña. Eu cociño, evidentemente, na casa, normalmente que cociña son eu, despois Marga sí que cociña moitísimo. Ademais, cada un fai unhas cousas, non? E dedicase tamén a certos pratos e o outro. Pero primeiro, cando cociño, cando teño tempo, ao mellor cociño para 4 ou 5 días. Teño cocina como todo o mundo, bueno, non? A temos limpa. Pero antes de cociñar, sempre teño unha proporción de elixir un desinfectante. Non vou falar de un concreto. Pero é moi importante, quedas moi tranquilo, moi tranquila, cando colles e metes unha desinfección a todo, absolutamente todo o que vas a usar.
incluído nosotros mesmos e as nosas maus, non? Porque dese xeito podes traballar con unha tranquilidade que non é normal, me refiro, por exemplo, se ora diante vosa collo eu e collo unha oblea, non? Dunha empanadilla e poño aquí directamente no mesado, bueno, pois o mesado, hai contacto, pasan os cus as cousas e demais. Cando temos todos os elementos desinfectados non temos ese problema. Traballamos moitísimo máis rápido e mellor, evidentemente. Forma parte da prevención de riscos, non? Pero a parte do sentido común. Por encima de calquera prevención de riscos e de calquera outra cousa. Vale, veña, adiante, seguimos. Queixo. Para adentro. E seguimos remexendo. Vou deixar aquí a culler, que tampouco me fai falta xa. E seguimos remexendo. Non podemos... nada, vamos con paciencia, porque ata que teñamos o azucre non podemos facer outra cousa. Vamos desfacendo o queixo. Isto igual, este queixo agora, non ves que non está costando traballo que acaba desfeito. Pero o que fixemos con marmelo, se fixéramos pouco a pouco, collemos unha culler e incorporáramos, o tempo iba a ser o mesmo de remexido, pero que iba a ser máis agradable porque iba a desaparecer todo muitísimo antes, eso tamén vos lo aseguro. Vale? Ben, ben. Vedes? Xa o temos, E teño máquina para facer isto, pero as cousas a mao. Outro día, xa fixemos aí, David e máis eu, facía tempo, que non facíamos. Bueno, facía tempo non é a primeira que o fixemos aquí en esta chemo. A que facía tempo era eu. Porque cando comezas a cociñar, todos son retos. Quero facer as cousas a mao. Tens que pasar por esas historias. É como facer un camiño de Santiago collendo atallos. Non vale, eso é trampa. Digo que David e máis montamos un alioli a mao, con aceite e allo, punto pelota, nada máis, aí. É unha cousa parecida. Bueno, vedes? Xo temos, non? Perfectamente integrado. Ben, a nata para dentro. Aí está. E agora medio litriño de leite, Estou mirando o caramelo, teño no 5, bueno, vai ben, a mellor subimos un pouquiño máis, no 6, para que vai un pouquiño, 6, 7, non me atrevo a subir máis. Pero aí vai ben. Sabedes por que non quero subir máis? Porque estou pensando tamén no cacharro onde estou facendo. É fundido, o fundido agarra moito calor. Pasa, pois, por exemplo, con estas cousas, pasa co arroz, no momento que apagamos, cuidado onde facemos, non é o mismo unha paella normal que nun fundido, Eu, de feito, lembro unha vez, levei un disgusto de carai, porque fixo un arroz, fai moitos anos, fixo un arroz nunha tarteira de barro, espectacular, estaba, de verdade, o produto que lle botei ali, pero claro, dille os 18 minutos, apaguei, non contei con ese tempo. Claro, abreuse o grao. Comeuse, que estaba fuísimo, estaba moi rico. Vale. Veña, medio litriño. E listo. Mirade. Quédame co caramelo. Quédame co caramelo, fájase. No momento que teña feito o caramelo, volvemos, vale? Vedes como temos, non? Bueno, pois ainda falta, o mellor faltan 5 ou 6 minutos. Teño no número 7, aí non podemos remexer, así que veña. Agora. Ben. Mirade. Xa teño o caramelo feito. De feito, ale, para dentro vai, para o fondo. Así, fora, sin máis. E agora estendemos. É cuestión de paciencia,
Non é cuestión de apurar nin nada, é cuestión de paciencia. Botamos o fondo e botamos un pouquiño máis, que eu son moi larpeiro. E cando é caramelo, xa me diredes, non? Ainda máis. Estendémolo o fondo. Cuidado, co caramelo quente. Moito cuidado, isto queima moitísimo. Agora mesmo está líquido así, pero porque hai unha temperatura que é brutal. Isto caiche nun dedo e vamos. Entra por un lado e sale por outro. Non é para tanto, pero bueno, casi. Vale, ben, mirade. Bueno, xa o pajei antes, pero de vez en cando tamén lle damos. A ver, non solidificado todo, pero sí que ten a tendencia de quedar outra vez solidificado, pero damos dúas voltiñas e mirade, temos outra vez a crema perfecta. E agora isto que xa o temos o flan de queixo e vertemos no molde con moito cuidadiño. Vou cambiar. É que eu son diestro, non zurdo. Así. Despaciño. Se botamos aí directamente, facemos un furado aí no medio. Me refiro no caramelo. Entón vamos así pouquiño a pouco. E listo. Vale. O forno teño que levar unha xarra de auga para facelo a baño María. Vai. Vale. Ben. Que é un artista facendo postres, moito aprendo dela. É Rocío, a miña irmá. Esa fai cada tarta. Fai unhas tortas espectaculares, pero a mellor de 5 pisos, de aí para arriba. É un espectáculo que fai. Ademais do que queiras, traballa moito con foán, bueno, con cousa, con diferentes materiais e ten moita idea. Traballa con... é moi de manualidades. Entón é moi quisquillosa, moi exacta. Eso é importantísimo. Bueno, vou coller a auga. Unha xarriña. Vale, metí. Está quente, sí. Ben. Xa deixo aquí, para que vou comela para aquí. Vinde comigo. Vinde conmigo. Ben. Abrimos. Extraemos e vai a vir para aquí, que queda, xa o probei antes, e queda exacto. Ademais, o guai é que me queda como medio centímetro separado polo fondo do recipiente de abaixo. Eso é boísimo, porque tamén o calor vai por abaixo, sabedes? É moi importante. Non é dicir, se non o tedes, non vos preocupedes, ainda que este pejado ao fondo, non vai a pasar nada. Pero neste caso, pois mira, mellor, faise antes. Hasta a metade. Vale, perfecto. Ideal. Non son ninguén eu calculando. Veña para dentro con cuidadiño, que non desborde. Un chisquiño dun ollo e nos vemos agora mesmo. Veña, ata agora. Ben, xa o temos aquí. Vale, unha ración para dous. Algún máis, non nos paseos non acabades diabéticos perdidos todo. Temos que controlarnos un pouco, non? Veña, anda, meixeiras, tira. Vale. Dúas, a ver se me chejan. A ver se que tal estira isto, Ben. Ben. Non quería usar a espátula, teño aquí por si acaso, non me vai. Pero gústame que queda así, espesiño. E así, ademais, cando vamos así golpeando pouquinho a pouco, vaise, non ten as marcas da espátula, pero creo que ao final vamos a ter que usalas, Sí, ao final vamos a ter que usala. Ben, non pasa nada. Ti pides, ti demandas, eu fajo.
Unha pouca máis, vamos botar máis, Está moi rica. Ese marmelo así con licor, é brutal. Cuidado, non pasa nada. Estivo ao lume, todo o alcohol evaporouse, estuvo suficiente tempo como para que o podan tomar os nenos, non pasa nada. Non lle botedes no último inte, porque senón non. Pero despois de estar aí fervendo, de remexendo e dándolle voltas, non pasa nada. Absolutamente nada. Vou botar unha pouquiña máis. Así que non me gusta que queden por aquí, aquí e aquí. Ben. Vale. Vale. Ben. Eso é. Quero que chegas esquiniñas, que quede bonito. Mirade, un sirope. Isto, nada, 4 amorodos, colledes un pouquiño de auga, un pouquiño de azucre, botades o azucre e tal, remexemos ben, vaise desfacendo todo, o único que temos despois é cun coador, escoamos e listo, non ten absolutamente nada máis. E aquí podemos facer a forma que queiramos, non? Podemos facer unha cousa así. Por exemplo, non? Facemos dúas, facemos outra no centro, vale? Outra máis pequeniña. E despois, cun escarbadentes, un espeto, facemos a forma como queiramos, daqui para fora, vale? Pois daqui para fora. E facemos así. Oye, queda divertido, queda rico. É un xeito máis de facer as cousas, non? Así. Eu teño feito isto, non sei se o fixechedes algunha vez, cunha crema de verduras, e a crema de verduras con 2 colores. Primeiro faz de cabaza, apartas a metade, e co restante collemos unhas espinacas, machucamos as espinacas, machucamos non, trituramos as espinacas, e temos 2 colores, o cor amarelo ou laranxa da cabaza, e depois o verde. Entón, empratamos así con 2, bueno, aos rapaces lles chifra. Eso fago moitísimas veces. Non, o único que ten que botar é que a mitade da cabaza, perdón, a mitade da crema leva cabaza e a outra mitade leva cabaza e ademais leva espinacas. Ben, apartamos a modiño aí e collemos un anaquiño e de aí aquí. Ben, deixamos aquí. E agora, como vosotros vexades, eu voulle poñer aquí 3 framboesas e aquí 3 amorodos. Nesta esquina aquí, perdón. Os amorodos veñen agora. Facemos aquí un corte, así que a fresiña xa teño limpiña, Vale. Xa temos os arandos, despois machucamos así un pouquiño e xa temos así unha decoración. Vai estar bo igual, Vai estar bo igual. Noutra esquinilla, esta vai para aquí, para esta esquinilla de aquí, sí? E, por suposto, esa pinga fora, non me deixedes aí. Sería culpa vosa. Vémonos na esquinilla da mesa, no chisquiño dun ollo. Veña, ata agora. Hoxe tocou facer un flan de queixo con leite ecolóxica e crema de marmelo. Nun cazo poñemos o marmelo, a manteiga e o brandi. Remexemos a lume medio ata formar unha crema. Noutro cazo facemos o caramelo cunha cunca de azucre e unhas pingas de auga. Seguidamente mesturamos os ovos co azucre. Engadimos o queixo, a nata e o leite. E remexemos ata integrar todo moi ben. No fondo dun molde poñemos o caramelo, incorporamos a mestura e enfornamos durante 1 hora a baño María a 180 graus. Deixamos a refriar e empratamos cun fondo de marmelo, sirope de amorodo e listo para comer.
Bueno, pois aquí o temos, sinxelo de facer e con 4 cousiñas, con queixo unha leite ecolóxica de primeira calidade, eso sí, por favor, que non falte, igual co queixo que sea bon, e despois acompañamos pois con unhas frutiñas, por exemplo, ahora cos amorodos e demais. Pero unha vez, eu collín un fran tamén, e fixen, tiramos polo outro lado, en vez de froita, collín unhas garrapiñadas, fixen unhas garrapiñadas, machuquei todo e cubrín todo o fran con el. Espectacular, tes a parte crocante, a parte blandiña do flan. Desde logo a crema esta de verdade é sorprendente, porque non, a viega fajades van salir ideas para dizer, que pode integrar tamén este outro postre, e tamén este outro, e tamén este outro. Coidado, que se abrimos un yogur, unha cullerada desta crema, e para dentro, e xa temos o doce se meterlle o azúcar só con un saborazo impresionante. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara, por favor, e ata outro día. Chao. Ñam.